A maioría das polillas que veñen a poñernos os ovos nos nosos cultivos, agora no otoño, sobre todo en repolos e lechugas, veñen porque se sinten atraídos polo cheiro fresco da verdura ou da lechuguiña fresca. E vou vos ensinar un truco para despistalas. Cando vos dixo de plantar na vosa horta prixel e albahaca en cantidades industriales, é tamén para cousas como estas, para poder confundir os bichos, as polillas, e haille que botar susto cando os plantamos antes de que empecen a vir a poñer a súa primeira posta. Estamos en otoño e están que arden para poñer os ovos. Cando plantemos as lechuguiñas xa, collemos o prixel e picamos en cachiños menudiños e escondemos as nosas lechugas ou repolos, ou que plantes, escóndense detrás deste aroma que é moi fuerte e a elas confúndias e non encontran onde poñer os ovos, ou alo menos nas plantiñas novas non che os van a poñer. E non vos preocupedes moito se de albahaca vos caen algunhas sementes, porque aínda é bo, vamos a nacer por aquí no sitio e depois podedes ou trasplantalas ou deixalas quedar aí, se non vos molestan moito. Objetivo, utilizar a alelopatía que teñen esas plantas olorosas para usala a noso favor e que non nos veñan a comer os bichos, os plantíos novos.